Os socialistas municipais fan balance do Ecuador do goberno de Jácome, lembrando que a súa posición sempre é propositiva e anunciando emendas do orzamento do 2025 en materia de vivenda e benestar social. Lideramos a oposición municipal como partido con máis iniciativas presentadas e máis requerimentos na labor de fiscalización do goberno de Gonzalo Pérez Jácome. Precisamente ese goberno de Jácome nesta segunda etapa de mandato segue a caracterizarse, como xa foi nos anteriores 4 anos, polo seu obstruccionismo, falta de transparencia e bloqueo aos grupos políticos que exercemos a nosa labor de oposición. Feito que non acadou nin acadará, en todo caso, que sigamos traballando coa máxima intensidade e compromiso para poñelo no seu lugar cando é necesario e, sobre todo, propoñer cousas positivas para mellorar a vida dos veciños e veciñas de Ourense. Pola súa banda, José Ángel Vázquez Barquero lamentou o precario estado no que se atopa a terceira urbe de Galicia e que se supón que é a capital termal da comunidade. Que é unha capital termal en precario. Unha capital termal en precario porque temos un alcalde, o señor Jácome, que non cree no termalismo. Un alcalde que leva anos empecinado en demostrar que o termalismo, o seu termalismo, é un bluff. Tamén se abordou o caos económico e o bucle de modificacións de crédito do Executivo de Democracia Ourensana da man da concelleira María Fernández. As entidades sociais, culturais e de desenvolvemento asociativo da nosa cidade levan anos sen cobrar totalmente as súas axudas e nen sequera pagamos por os servizos que prestamos. E así tamén coas xa moi manido tema das concesións en precario que están a supoñer un custe elevadísimo para o Concello de Ourense. Que queremos decir con isto? Porque o alcalde sempre nos desdí cando el ten o turno da palabra que as concesións en precario non son máis caras. Bueno, solamente temos que ver todas as sentencias xudiciais. Cristina Cruz falou sobre cultura e igualdade. A situación cultural en Ourense leva anos sendo preocupante. As letras galegas levanse en conmemorarse institucionalmente, como corresponde, dende que Democracia Ourensana goberna. Asemade, respecto ao ano castelao, somos a única cidade de Galiza que non o festexa. Estamos ante un abandono xeneralizado da nosa riqueza cultural e patrimonial. A edil Alba Iglesias analizou a inexistencia de políticas reais efectivas, máis aló de anuncios en áreas como medio ambiente ou vivenda. O PEXON, o Plan de Urbanismo, que a estas alturas xa todo o mundo sabe porque estamos fartas de repetilo, é o documento máis importante para o futuro de Ourense. E seguimos con normas de hai un século. Non pode tratarse como un contrato menor nin como unha arma para manterse na cadeira. E a vivenda, pois o panorama é demoledor, e nunca mellor dito. Máis do 60% das vivendas do casco histórico están en ruínas, case a metade baleiras.